Domingo de procesións en moitas localidades galegas e Domingo de Ramos. A procesión da Burrica supón o inicio oficial da Semana Santa e como cada ano milleiros de fieis acudiron á cita. En Viveiro, Ferrol ou Vigo, os nenos volveronse los protagonistas. Non deixaron, malia a ameaza de chuvia, de ir recibir a bendición das palmas ou dos ramos de oliveira. Un acto co que a Igrexa conmemora a entrada de Xesús en Xerusalén. Tradición son dignas de ver. La Semana Santa aquí es muy completa y muy original y con unas imágenes de hace 2 o 3 siglos, estas que se articulan, o sea que vamos, es algo único. En Ferrol ahora mismo viene mucha gente de fuera porque la Semana Santa se supera cada año. É unha maravilla. Fago, vamos por procesións, todo, a vivo, eu a vivo. Como a de Ferrol ou a de Viveiro, que hoxe tamén viviron o seu Domingo de Ramos. Nestes días, por estas dúas vilas, pasarán milleiros de visitantes. Co Repenique de Escampás comeza a procesión da Borriquiña en Viveiro, que parte da igrexa de San Francisco cara a Praza Maior para a bendición de Ramos. É unha das máis populares e apreciadas por viveirenses e visitantes. Preciosa, claro, como vai parecer. Perfecto. É tradición, son dignas de ver. Coa vista posta no ceo por se a chuvia impedise a saída da procesión, agardan os curiosos para ver o paso da entrada de Xesús en Xerusalén. Unha procesión moi con moita tradición, o paso do ano 1950, e hai unha bendición de ramos agora na Plaza Maior que se enche de nenos con ramos. Os nenos son os protagonistas desta procesión do Domingo de Ramos. Moitos que comezaron de pequenos regresan agora cos fillos. O mellor con 6, 7 anos, con meu pai, sempre, eu non son de Viveiro, son de Celeiro do Porto, e sempre viñamos, acórdame que viñamos camiñando cas palmas, co loureiro, co olivo, e sempre, de toda a vida. Sí, é tradición, e o meu neno tamén toca na banda Tau, entón sempre saímos todos os anos. Por los niños la borriquita nos encanta, y aquí estamos para verla. Nosotros llevamos viniendo aquí 33 años. O sea, moi bien, ¿no? Unha tradición de toda a vida e despois que nos dice o que é. Que é unha das máis importantes, porque dá inicio ao que é en sí a Semana Santa. Para min é especial, toda a Semana Santa, en general. Unha tradición que se mantén e que cada ano enche Viveiro con miles de visitantes que acuden atraídos por esta Semana Santa declarada de interese turístico internacional. E sen dúbida, de Viveiro é unha das Semanas Santas que ten moito pulo na nosa comunidade. Sí, claro, xera numerosos beneficios en sectores como a hostelería e o comercio, pero tamén na inmobiliaria, non, Carmen Pérez? Son miles de persoas as que se chegan estes días a coñecer esta Semana Santa declarada de interese turístico internacional. Esta afluencia masiva de visitantes aproveitana no sector inmobiliario para vender os seus pisos. Na zona, unha caravana promocional percorre estes días os concellos da Mariña, amosando as súas ofertas e organizando visitas aos pisos. Os que teñen vistas ao mar poden mercarse a partir de 60.000 euros, pero hainos incluso aínda máis baratos. A oferta máis baixa, con todo, atopámola en Xove, con pisos a partir de 33.000 euros. Na véspera dos grandes días da Semana Santa, Viveiro e Ferrol teñen todas as súas imaxes preparadas para sair nas procesións. Con emoción e nervios, devotos e turistas visitan os pasos que en Viveiro están expostos nunha carpa esperando a percorrer as rúas. En Ferrol están pendentes do tempo para que esta tarde poida sair a procesión da Nosa Señora dos Cativos e Cristo Redentor. 3 procesións saen polas rúas de Viveiro este Xoves Santo. A primeira, a da última cea, sae ás 7:30 da tarde da igrexa de San Francisco. Da mesma igrexa sairá ás 10 da noite a procesión do prendemento. E ás 12:30 da noite a procesión da misericordia sae da capela que leva o mesmo nome. Que sempre achega novidades. Entre as deste ano destaca a inclusión por primeira vez dun grupo de 10 persoas con discapacidade intelectual. Hoxe participaron na súa tradicional tamborrada e nos actos deste Xoves Santo. Este é o son da ilusión, da tenrura, do respecto e da inclusión. É parte das súas mans. Son 10 persoas con discapacidade intelectual que por primeira vez participan nos actos da Semana Santa de Viveiro. Comezamos todos os ensaios, eles colleron con muchísima forza, con moita motivación, son moi traballadores, entón conseguimos de ensaiar con eles e tocar con eles sin perdernos. Viven cada momento cargados de ilusión, dende ataviarse coa vestimenta da confraría do prendemento ata saír á rúa cos seus tambores, despois de longos ensaios.
A mí me gusta muchísimo tocar. Antes no sabía, antes no me daba muy bien. Por ser o primeiro ano estou contento de tocar na tamborrada con todos eles. Muy contenta, es la primera vez que vengo a participar, pero siempre que desde que empezó esto, siempre lo vi. Un tambor al principio fue un poco difícil, pero después ya empezamos a conseguir lo que queríamos. A primeira vez foi difícil, pero ao final ni mulle con ansia. Ao principio un pouco pero logo final moi ben. A súa marcha procesional é un grande área máis nunha Semana Santa cargada de emoción. Preciosa, se vive Ferrol, hai mucha gente, es maravilloso, tanto la salida como la entrada de los santos, de los tronos. Es divina, yo me encanta, todos los años que puedo vengo. La verdad es que nos habían hablado de ella, como Jesús caía y todo, y estamos muy impresionados, en verdad. Preciosa, moi emotiva, gustoume moito. Ola, que tal? Moi boa tarde. O sentir e a paixón dunha das xornadas máis importantes da Semana Santa en Galicia. Ferrol e Viveiro celebraron a procesión do Santo Encontro. É o momento máis agardado cando a Virxe chega onde o seu fillo Xesús coa cruz ás costas camiño do Calvario. As vaguas contidas dos milleiros de fieis que presenciaban ese momento do abrazo dunha nai que sabe que van crucificar o seu fillo. É unha das poucas procesións en que as figuras santas son articuladas. O tempo obrigou a celebrala no interior da igrexa. Día grande da Semana Santa, neste venres saiu en Viveiro unha das procesións máis emocionantes. Pedro Rielo. Moi boas tardes, a vindeira procesión será ás 7:30, sairá de Santa María, a seguinte xa ás 10, concretamente da Co de San Francisco, logo en torno ás 12:30 a dos Caladiños. Hoxe día de silencio, procesións que teñen moitísimos anos, como indica este grupo escultórico con varios membros da Irmandade Terciaria dos franciscanos que, con tambores, cun clarín, anunciaba precisamente nas primeiras horas do Venres Santo a chegada do Santo Encontro que habitualmente celebrase dende a Idade Media, nada menos que na Praza Maior. Hoxe non se puido celebrar ali por mor da choiva, trasladouse ao interior a San Francisco, tamén celebrouse o sermón das 7 palabras. Haberá hoxe, como decimos, 3 procesións en Viveiro, nalgúnas delas chegan a participar ata 1500 confrades. Algunhas desas imaxes que son do século XVII pesan máis de 1000 kilos, elévanas pois uns 40 confrades. Hoxe Viveiro respira a Semana Santa. Malia que o orballo impediu que se puidera celebrar na rúa, a procesión do Santo Encontro de Viveiro volveu ser todo un éxito. Centos de fregueses e de turistas ateigaron a igrexa de San Francisco para presenciar as esceas que representan o camiño de Cristo para ser crucificado e o seu encontro coa Virxe, a Magdalena e a Verónica. A prédica correu a cargo do frade Francisco Enrubia do Mosteiro Franciscano de Herbón na Arquidiócese de Santiago. O paso das imaxes polo templo comezou ás 10 da mañá, como é habitual. As novas tecnoloxías tamén chegaron ás tradicións da Semana Santa e moitos asistentes utilizaron os teléfonos móviles para levar unha lembranza en forma de vídeo do Santo Encontro. A saída, os fiéis amosábanse moi satisfeitos co desenvolvemento dos actos. Conocía la Semana Santa, pero nunca había visto el encuentro dentro del templo, que también es una buena experiencia. No es peor que fuera. No es peor que fuera, es como un auto sacramental. Es precioso. Moi ben, xa conocía de outros, porque viví algún tempo aquí e xa conocía, pero así tanto directo non lo había visto nunca hasta hoxe. Quizá o ver as figuras articuladas, eso move. Faltalle, eu particularmente meteríalle un pouquiño de música, para que chegara máis adentro, pero pareceme moi bonita. Unha pena, porque parece ser que isto se celebra na Praza Maior, coa choiva non se pudo facer fora, pero gustoume moito, moitísimo. Mereceu a pena, vamos. Sí, la verdad es que nos habían hablado de ella, como Jesús caía y todo, y estamos muy impresionados, en verdad. Sí. A previsión meteorolóxica para esta tarde en Viveiro é de clara mellora, polo que se agarda que poidan discorrer polas rúas tanto a tradicional procesión do Santo Enterro como a extraordinaria da Paixón que se celebra con motivo do 75 aniversario da Confraría do Santísimo Cristo da Piedade.
Para media tarde queda a representación do descendemento ou desencravo, que terá lugar no atrio da Igrexa de Santa María. O mal tempo de comezo da festividade non afectou de xeito negativo e na cidade agárdase a presenza de 40.000 turistas. Un ano antes acadou esa mesma distinción a Semana Santa de Viveiro, onde esta mañá tamén se celebrou o encontro. Os pasos articulados de Xesús coa cruz e a Virxe das Dores captaron a mirada de veciños e visitantes. E dende Ferrol imos agora ata Viveiro, Semana Santa tamén de interese turístico internacional. Pedro Rielo cun santo encontro no que as imaxes articuladas evocan o contacto real. E hoxe ademais en Viveiro celebrarán unha procesión extraordinaria. Sí, están de aniversario, boas tardes. Celebran nada menos que 75 anos a Confraría da Piedade. Sairá desta igrexa ás 10, ademais haberá outras procesións, en concreto dúas. A máis importante, a máis sona, sen dúbida, da Soidade, ás 12:30, a dos Caladiños, coñecida popularmente, van con candeas e con ese gran silencio. Estes músicos, este grupo escultórico, anuncian a alborada do día que estamos no Venres Santo, no Santo Encontro, que non se puido celebrar na Praza Maior por mor da choiva. Celebrouse na igrexa de San Francisco do século XII, tamén o pregón das 7 palabras que se celebrou durante toda esta mañán. Todos pendentes do tempo nesta localidade, que esta cidade, por certo, que ten máis de 100 anos con ese título en Viveiro. Onte non se puido celebrar a procesión do Ece Home por mor da choiva, tampouco saiu, pero tivo que regresar, pero hoxe miramos para o ceo, as condicións climatolóxicas son bastante boas e todo indica que poderemos ver nas rúas pois imaxes preciosas, mesmo algunhas do século XVII. Viveiro hoxe palpita coa Semana Santa. Galicia celebra o Venres Santo, a xornada máis solemne e con máis actos relixiosos de toda a Semana Santa. Despois do Santo Encontro e do Desencravo, a maioría das vilas e cidades galegas celebraron pola tarde a procesión do Santo Enterro. Pola noite sairán as procesións da Soidade e dos Caladiños. La de más sentimiento de todas. Intensísimo, porque tengo mucha fe y porque me parece maravilloso esto que estamos viviendo. Bueno, todos crecemos coa Semana Santa e encima esta procesión que non sale moito se chove é moito máis importante e ten uns pasos que, bueno, son maravillosos tanto para o público como para os que vamos neles. Ola, que tal? Boas noites. Ao longo dos seguintes minutos imos coñecer con máis detalle as procesións deste Venres Santo en Galicia e imos estar en directo en Viveiro, onde esta é unha data particularmente sinalada. Pedro Rielo. Sí, con milleiros de persoas en Viveiro celebrando con paixón e fervor este Venres Santo. Ás 10 sairá a procesión de San Francisco, moi destacada porque celebranse 75 anos a Confraría da Piedade. Logo ás 12:30 a dos Caladiños, tamén moi sentida, pendentes todos do tempo. Xa non é a ameaza de choiva que impediu que se celebrase o Santo Encontro na Praza Maior, unha celebración esta Semana Santa de interese turístico internacional na que se poden ver ata 35 imaxes. O bo tempo permite que este ano a Semana Santa de Viveiro este alucindo tamén todo o esplendor dun Venres Santo cheo de procesións. Pedro Rielo. Sí, algunhas tan significativas como a das mulleres, pero non adiantemos acontecementos porque esa será mañán. Ás 10 sairá de San Francisco unha moi querida a procesión da Paixón con imaxes tan poderosas como o Calvario e ademais celebran 75 anos a Confraría da Piedade. Logo, en torno ás 12:30 a dos Caladiños, a Soidade moi querida tamén por todos porque percorre os trazos medievais de Viveiro, lóxicamente en silencio e prácticamente alumeada só con candeas. Antes xa estamos a ver o Desencravo, tamén a procesión que partía da igrexa románica de Santa María, moi seguida pola xente, polos fieis, ademais coa alborada do día soaban os tambores. Iso significaba, anunciaba xa dende a Idade Media que iba a celebrarse o Santo Encontro. Non puido ser na Praza Maior porque chuviscou, pero agora o tempo está acompañando, vai seguir así durante a xornada de mañán, o que moitos agradecen nesta celebración que é declarada de interese turístico internacional. Vai sair todo.
Hoxe temos o tempo garantizado, vai facer sol e vai sair todo estupendamente. Bueno, todos crecemos coa Semana Santa e ainda encima esta procesión que non sale moito se chove é moito máis importante e ten uns pasos que, bueno, son maravillosos tanto para o público como para os que vamos neles. É un día moi importante así para Viveiro porque é un día onde se xunta moita xente, hai xente que ven con emoción, con religiosidade, pero tamén hai xente que ven a coñecer unha experiencia que o pobo vive moi intensamente. Viveiro reivindícase como un destino turístico durante a Semana Santa. Ocorre todos os anos. A localidade atrae a case 30.000 persoas durante estes días festivos. Temos playas, temos monte, temos moi boas vistas panorámicas de miradores, entón a xente sabe o que teñen aquí. Entón queren aproveitar de paso que ven as procesións, pois veñen un poquinho a relajarse. Como é a primeira vacacións do ano, hai que aproveitar o tirón desas vacacións. Tan de acordo con ver tanta xente como este ano, A verdad que non, muchísima. A cantidade de coches, cantidade de xente, pero muchísima. A afluencia de visitantes apreciase especialmente nas rúas que estes días están ateigadas de xente. As procesións de Semana Santa, declaradas de interese turístico internacional, son só un dos encantos desta localidade mariñana. Somos 15.692 habitantes según o censo municipal e ayer na procesión extraordinaria que fixemos na Piedade do 75 aniversario éramos 1.500 personas. Hemos estado en muchos pueblos, recorriendo muchos sitios y a mí me encantan las procesiones, pero no hemos podido ver ninguna. Nos vamos maravilladas con el trato que hemos tenido y con el paisaje, precioso todo. Eu viví moitos anos aquí e sigo gustándome isto, querendo isto e vivindo Semana Santa esta. Le gusta el ambiente y la tranquilidad que hai. Desta volta, ademais, o tempo primaveral tamén contribúe a que Viveiro incremente os seus atractivos. Neste domingo de Pascua, varias localidades galegas acollen as últimas procesións e representacións da Semana Santa. A resurrección dramatizada de Fisterra é unha das citas máis tradicionais de Galicia. Tamén en Viveiro e en Ferrol, centos de persoas emocionáronse cos últimos pasos. En Viveiro saiu hoxe a procesión do Encontro de Resurrección formada polos pasos de San Xoán e da Nosa Señora do Sagrado Corazón que partiron da igrexa de Santa María. Xa na Praza Maior representan o momento no que o discípulo informa a Virxe de que Xesús resucitou. Organizada pola Confraría do Santísimo Rosario, marca a recta final desta Semana Santa de interese turístico internacional. Esta tarde ten lugar a procesión do Vía Lucis.